Boas, festivaleiros, que tal, como estades? Benvidos ao meu canal. Hoxe desplazámonos á Illa de Arousa para vivir o festival Atlantic Fest. Queredes velo? Adiante! Espero que vos gustase este vídeo, se é así, dadelle maiña arriba, suscribidevos ao meu canal se non estades suscritos, dadelle campaíña para recibir as notificacións e deixo-vos por aquí o meu Instagram e as redes sociales de Galicia Fest por aquí abaixo.
Adeus, festivaleiros. No,